O Grupo Provincial do Partido Popular levará unha moción ao Pleno da Deputación de Ourense do mes de maio para instar o Goberno central a que flexibilice os criterios para a regularización extraordinaria de persoas migrantes. Patricia Torres, a voceira, denunciou colapso burocrático e falta de oficinas de atención para os migrantes no rural ourensán, polo que os populares exixen máis recursos e ampliación de prazos no proceso de regularización para que as persoas do rural non teñan maiores dificultades para acceder a este proceso que as que viven en cidades onde hai máis oficinas administrativas, ONGs especializadas e máis capacidade técnica municipal. Os inmigrantes, primeiro, son persoas e, segundo, porque nós tamén os necesitamos como provincia. Unha provincia que demográficamente todo nos fai falta, é dicir, nenos e familias que veñan ao rural, que veñan á cidade, que vivan aquí, que podan traballar legalmente, porque temos unha necesidade brutal de traballo. Están, nestes casos, moitas veces ocupando traballo na hostelería, nos servicios sociais, na axuda a domicilio, na atención a persoas maiores, no que a construción necesitamos deles, eles tamén necesitan, lóxicamente, de nós. Por elo, a portavoz dos populares demanda que o Estado amplíe tamén o prazo e que flexibilice os requisitos.